Se decíamos que había un reforzo importante do gasto en política social e igualdade en sanidade, pois hai outras que non poden medrar tanto. Pero en termos xerais, o que pasa, as consellerías que evolucionan cun guarismo negativo, débense a que eran as que manexaban unha maior contía de mecanismos de recuperación e resiliencia que xa está executado. Por tanto, pois, consellerías que temos aí con cifra negativa realmente experimentan unha evolución moi positiva nos seus recursos ordinarios. Como vemos, este crecemento do 2% o que pode verse é que prioriza claramente o gasto social, como dicía, tanto en cantidades absolutas como en porcentaxes. O gasto non financeiro sube neses 263 millóns de euros, pero a sanidade medra 213,5, moi por enriba da media, política social e igualdade 67,4%, tamén educación, <coughs> ciencia e universidades e formación profesional en 43,8 millóns de euros. Os outros departamentos que medran son as consellerías de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, sen ter en conta que isto é evolución do gasto non financeiro, como dixen o venres, e adicionalmente a estas contías hai 40 millóns de euros no capítulo 8 que se adicarán a capitalizar a Sociedade de Vivenda Pública de Galicia para financiar o remate desas 4.000 obras que temos que executar durante a legislatura. E me falta Emigración e Cultura, Lingua e Xuventude, que tamén evolucionan de xeito positivo xunto coa Consellería de Medio Rural e do Mar, as consellerías sectoriais vencelladas ao sector primario.